Ai, mi madriña. Ai, veña, Pimentela, último empurrón que xa chegamos. Ai, hoxe fíxose longo o camiño, Fixo, veño de reada. Fíxose como un día sin pan. Ai. Mira, salín da Asedelos e aínda non cantaba o halo. E veña monte para arriba, monte para baixo. Muller, para traer esta mercadoría tan boa, non vas ir a voar. Axúdame aí a pousar. Que eu che molido. Ai, xa perdín o molido. Xa o collo aquí. A ver que che axudo a ti. Póusame aí, A ver. Ai, ves cargada. Home, diolo paje, hai de quedar pequena, eu non medro máis xa. Ai. Con tanto peso. Mira logo. Miramos a ver se temos todas as encargas. Revísalle aí. A ver. Mira, o xabón para o señor Manuel. Está aí, moi ben. Trouxestes o mel. Ai, o mel para o señor José. Non me fales do mel, me cago no mel do demo. Ela? Non che contei o que me pasou. Mira, pois cando fun coller, andaba unha abella a danzar por ali. E non vai a condenada e me pica nun pé. Mira para aquí como o teño. Ai, deixou Dios chumou, mío, parece un chourizo. Parece. Hai que andar con coidado cas abellas, que nunca se sabe por donde van a salir. Mira, atende, vamos a acabar de revisar que antes de que chegue a xente á feira. A ver, loco. Miralle aí, trouxestese o aceite para Lola. O aceite, e o azucre para encarnita. Aceite e o azucre, temos todo, aquí temos. E a mira. botella de cuartillo e medio de Sansón pasiña de Laida. Aquí está, temos todo. E algunha cousiña máis por se vende. Pois bueno, tamén tes razón. Hai que aproveitar. Mira, voume refrescar un pouco, Vai, que hoxe loco. fai un calor do demo. Vai. Parece que estamos no inferno. Vai. Ai, que boa está, Dios mío, que fresquiña, mira. Inocencia. Vente refrescar un pouco, muller, que antes de que chegue o barullo da feira. Ai, que boa que está. sí, que con Está. este calor e co día que levamos, Ai, ben logo que apetece. Ai, logo sí. A ver, Ai, loco. que boa está, miña filla. Ai, Eu moito sudo, mira. ai, que boa está, fresquinha. Ai, que me mollas, ti estás tola, Pimentela. Ai, che vai. Ti estás tola. Ai, mi madre, pois me pingando. Bueno, Mira para aquí pingando estou. Ai, Dios. mira, Ai. sabes o que me apetece a min? Deixa eso, que é o Sansón, pa seña de Laida. Ela non se entera, muller. Mira, sorte tivemos e libramos a semana pasada, Non se decatou. A pobre estáche moi bella, e xa non lle dan as pernas para ir dende Fincheira ata Asados. Ai, ben nos viña a rifar se decatara. Ai, carallo, como está. Inocencia, próballe un pouco. Deixa eso, non Veña, muller, non quero. sea rollica. Non, deixa Un eso. pouquiño, Pero ve. como imos beber desa botella? Ve. Ai, non sei, a ver, logo. Bótame aí un pouquinho. Ai, logo queres, Ai, que boa está. Ai, que me sale por fora, que farturenta son. Ai, que boche está, Ai, logo che. sí, Bota aí outro pouco, muller. Ai. Ai, que dulce, isto de gusto, Mira, sabes o que che estou a pensar? Que tamén estar a beber co estómago baleiro. Collelle aí un cachiño de pan do soto que hai aí. E vamos mollar un cachiño no pan. Vas a ver. Empezamos o pan tamén. Ai, Empeza aí Dios o pan. mío. Verás que bo está. A ver, miolo, collo, miolo. Ai. Aí vai. A verlo. Bota aí. Aí vai. Ei. Ai. Que? Estáche ben bo. Ai, que dulciño está este pan. Ai. Este é o mellor jerez que hai. Desde Padrón hasta Ajiño. O que dá pereza é ter que ir buscalo tan lonxe. Bueno, muller. Mira.
O certo é que a min este Jerez xa me está subindo un pouquiño a cabeza, Chupiño, chupiño, vas entrando en caloriño. Mira, pai, e logo, a seña de Laida, como é que nos encarga unha botella de Sansón todas as semanas? Mira, e será para cociñar ou será para pimplar? Ai, veñen as lanchas do xeito, pescando sardiñas a eito, e van pola banda do mar. Os de Rianxo non saben pescar. Mira, e queres un pouco de mel? Eche do mellor que hai. Mira, non vas a encontrar mellor. É das abellas de Mencía de Teaio. Ben sabes ti quen é Mencía. Que? Estas Levas? abellas chucharon dos mellores flores de todo o Teaio. Toma aí. Facho cunha dúcia de ovos xa. Logo a noitiña, pasades pola miña casa e dou polos ovos. Bueno, Ainda non puxeron, sabes? bueno, Moi moi ben. ben, Rin. Ala. Que teñas bo día. E vai pola sombra. Abur, que che preste o mel. Ti vistes como nos estuvo abexoando? Foi o outro día, cando estábamos alá arriba de Buía na Vexa, a dar unhas tumbos de gato despois de tomar o Jerez, que estaba tan... Puñetero, que puñetero é. É falso, é falso. Ai, non non nos lo falou. lo puedo ver, Non mira. nos dixo nada e veu hoxe co conto. Ai, non. Pois sabes o que lle vemos de decir? Que lle parece moi mal. Rin! Ese se rin que se rían. Eso parece la mar de mal. Pimentela, Que? mira pa aquí. Que facemos co Sansón? Adelaide é unha das primeiras en vir. E mira, para aquí xa se ve que está a botella empezada. Non nos dá tempo ir a por máis. Cala, muller, que nerviosa estás. A ver, logo. Mira, pero recheo, muller. Mira, quen anda por aí? Veu Loliña ou que? Non sabemos. A ver, que lle vou botar. Ah, ves? Aí. Anda por aí, Loliña, que ves buscar, Loliña? Bo día. Hola, Loliña. Veño polo aceite para miña nai. Moi ben. Dalle aí o aceite. Aquí está, a ver se temos aquí a botella. Aquí está. Xa cho envolvo ben para que non che caia, vale? Arro ben, vale. Ti ten coidadiño, non vayas a brincar que non che caia o chan. Sí, señora, Moi moitas ben. grazas. Di miña nai que logo pasedes pola casa e vos dá uns chourizos. Moi ben, ala. xa Coidado, pode- Loliña. Lle de caer, Ah. non lle chega a casa. Mira, pai. Pero mira Mi- Pero medrou ben, a que sí? Está guapiña, que dá justo Ai, que vela, guapa eh? está. É Sí, ó, dá justo vela. Día, mozas. Bo Bo día. día. Que tal? Como vai a mañá? Pois E ben. vostede como lle vai, señor Manuel? Tirando, xa sabedes. Mira, truxastedes meu cargo que vos fixen o xabrón. Aí o Ai, ten. aquí está o xabrón, mira. Ben. E díxome en carnita a Dalí que lle leve o suco. O azucre, Ves aí. tome. O azucre para... E ben lambuna. Unha cunca de millo que este ano tuvo un milagre dele. Ai, moi ben. Eu tamén xa vos pago ahora. Moi ben. Que de centeo, tama. Ai, moi ben. Toma, toma, Ha de ti estar esta bo. xa. Ai, Dios lle o pague, señor Manuel. Para a semana habedes meter unha botella de aceite, sí? Moi Bueno. ben. Ala, veña. Conte con el. Ata a semana. Adeus. Ti sabes quen sía? Tredesme unha botella dese Sansón que lle tredes á seña de Laida que me dixo a semana pasada que está buísimo. Ai, buísimo, Conte buísimo. con ela, conte con ela. Bos días! Oh, boa tarde! E vos, Non. o que queira, seña de Laira. Ai. Aquí ten a súa encarga tan boa como sempre. Como sempre, como sempre. Agarre ben que non lle caia. Diso quería falarvos. Da última vez non estaba como das outras veces. Como que non? Era o mismo Jerez do mesmo barril. Non sei. Pero
tiña algo diferente. Diferente non pode ser. Oh? Pois diferente era. Non sei que lle fixestes, pero non sei. Facer? Non lle fixamos nada que lle íamos a facer. Nada de nada. Non sei que lle fixestes, pero era mellor que os outros. Ai, sí. Pode ser, sí. Claro. Sí. Pa semana o mesmo. Moi ben. O mesmiño. Aquí tendes unha galiña, está poñendo un ovo. Esa vale para o pago do mes. Ai, moi ben. Dios lle o pague. Quedade con Deus. Xa lle traemos o cesto para a semana. Sí. Cogeré. Eu traigo de volta A botella. a botella. Adeus, adeus, señor Valeira Adelaida. xa. Adiós, señor Adelaida. Estaba mellor. Xa te dixen eu que non se enteraba, muller. A pobriña xa vai un pouco maior. Como vai ser? Desde fincheira hasta asados, de ninguna maneira. Mira, imos facer negocio. Facemos. Mira, pero non podemos beber todo nós. Hai que rechar outra botella. Mira, e xa están todos os recados e recolleremos xa. Recollemos, Mira, porque muller. ainda nos dá tempo a ir a dormir un pouco, ainda a descansar á palleira, antes de que nos traian o que nos deben. Os chourizos, o millo, ovos, e débenos un milagre de cousas. Sí. Mira, muller, axúdame aquí a erguer. A ver, Fago molido. E xa me axudas aquí a erguer. imos a descansar. Ai, agora xa da justo non pesa tanto, Porque xa. o Sansón tamén cansa. Tamén cansa, Mozo, ven aquí, axúdame a erguer. Ti, mozo. Axúdalle aquí, home, axúdalle aquí. Mozo, ven aquí. Ah, Renabo, que palanquín son os mozos de... Axúdame a erguer, home. Ai, vai. Ai, espera, déixame poñer o molido. Ai, a ver se hai forza. Ai, vai. E o lopaje. Ai, que mozos máis xeitosos hai en Rianxo. Imos Adiós, indo, mozo. loco. Vamos. Ala, imos indo. Ai, veñen as lanchas do xeito, pescando sardiñas a eito, e van pola banda do mar, os de Rianxo non saben pescar. Ai!